Esta é a paisaxe emocional da miña vida, a Serra do Barbanza. Aquí, nestas chairas, a máis de 500 metros de altura, conviven desde hai milenios as mandas de cabalos bravos con dúcias de tumbas megalíticas. Hai mámoas, dólmenes, cistas, antas. Todas elas, aínda hoxe en día, seguen a funcionar con parte do sentido co que foron construídas hai máis de 4.000 anos. Estes túmulos querían ser marcas, fitos no territorio, lugares moi visibles na paisaxe. Imagínome os seus construtores querendo perpetuar durante centos de anos a memoria dos devanceiros, querendo dicir, aínda estamos aquí. E cando camiñamos polo Barbanza, ao ver estes túmulos, non sabemos que eles, efectivamente, aínda seguen aquí. O que eu non sabía é que non moi lonxe destes verdes chans hai un lugar no que os megalitos xa non son fitos na paisaxe, no que desaparecen e aparecen. E o fan ao ritmo do universo inteiro. Sí, da lúa, das mareas, do clima, do universo. Nos últimos meses, nese lugar, os elementos conxuráronse para facer aparecer algo prodixioso. Ese lugar está no centro da Ría de Arousa, no fondo dese mar que vedes ao final do canón do río Pedras. Imos ir alí para velo. Mi rey, no pude hacerlo. Excalibur no se perderá. Otros hombres... Haz lo que te mando. Un día llegará un rey y la espada resurgirá de las aguas. Desde que eu era pequeno, estou fascinado pola historia do rei Arturo. O que eu non sabía daquela, e logo descubrín, foi que moitos pezas desa lenda estaban tamén presentes na arqueoloxía do lugar no que eu vivía, da Ría de Arousa. Por exemplo, as espadas depositadas ritualmente no fondo dos ríos e lagoas, como aconteceu moitas veces no río Ulla. Ou a escena para min máis fascinante da película Excalibur, cando o rei Arturo, morto polas feridas en combate, é levado a descansar á illa de Avalon. ¡Arturo! A illa dos mortos. Cando estamos a piques de comezar esta viaxe, non podo menos que pensar nese Avalon no que tanto soñei cando era neno. A Ría de Arousa foi un antigo val fluvial e as numerosas illas que enchen hoxe este pequeno mar son os puntos altos deste antigo val. Sálvora, Cortegada, Rúa, a gran illa de Arousa, o Gidoiro Areoso e Malopedrejoso forman, dentro delas, un pequeno arquipélago que hoxe é un auténtico tesouro para a pesca. Durante séculos, estas illas foron refuxio contra as tempestades na Arousa. Nos anos 80, pola contra, a quen refuxiaron foron os narcotraficantes naquelas noites de Planeadoras e Winston. Estamos nun lugar moi especial, un lugar vinculado ao no corazón da Ría de Arousa que encerra un dos xacementos arqueolóxicos máis espectaculares deste país, e o illote de Gidoiro Areoso. Os Gidoiros son dúas illas, o Areoso e Malopedrejoso, pero aquí, no Gidoiro, ocurre algo moi especial, algo que nos leva a un mundo moi antigo, que nos plantea auténticos desafíos e que debido
a especial característica desta illa, que toda area se preservou de forma totalmente especial. Vamos ensinar algo que nos vai dar a clave do que ocurre aquí no Gidoiro. Fixadevos nesto que está mergullado baixo a area. Isto non é chapapoto do Prestige, ainda que parece, senón que se trata dun paleochan. Do chan orixinal da illa hai miles de anos. Hai miles de anos cando a xente non só naceu, senón que veu morrer aquí. Que saibamos, en este momento, nesta illa, hai polo menos 5 enterramentos megalíticos. E a marea, que vai e ven, continuamente está desenterrando novos enterramentos megalíticos, algúns deles auténticamente espectaculares, como ides ver. E isto é fascinante. Isto é a Illa dos Mortos, ou hoxe en día a Illa dos Mortos, un lugar como antigo Avalon do Rei Arturo. Estamos no medio da illa. Hai unha especie de praia que divide os dous sectores da illa, o sector norte e o sector sur. No medio desta praia se manifestan os antigos túmulos, os antigos dólmenes que existen ainda aquí. Se mirades, ahora ides ver comigo, ides ver o primeiro deles. Este túmulo fantástico está formado por 5 esteos e a marea, a area, quítao e desquítao continuamente. Entón, debaixo da area temos un círculo de pedras que rodea aínda a este antigo túmulo. Fixadevos por que está no medio da praia. Está no medio da praia por un movimento xeolóxico que fixo que na época na que foron construídos estes túmulos era 5 ou 7 metros, o nivel do mar estaba 5 ou 7 metros por debaixo do que está hoxe en día. Unha das cousas máis increíbles de Gidoiros é algo que non se conocía, polo menos que non se coñecía a súa importancia, é o seu calibre. É o que apareceu durante os últimos temporais e que imos a ver agora e que é absolutamente sorprendente. Se mirades, imos ver que aquí, cabo da praia, mirando cara ao Barbanza, hai un muro de pedra que está protexendo algo, unha serie de bolsas de area que parecen afianzar ou proteger este muro para que a marea e o mar non leven o que está aquí custodiado e preservado. Estamos protegidos por un gran muro de pedra actual que colocou a Dirección Xeral de Patrimonio e hai moita marea e hai un palosuelo, un palochán, é dicir, o chan original preservado. E sabemos que estaba preservado porque hai unhas pedras por encima. Antes de que vexades que o que esconden esas pedras, fixadevos que todo o paleochan está cheo de restos de ostras. Centos de ostras depositadas aquí, colocadas neste lugar. Que o que están, por que o que está vinculado a estas ostras? Pois este é un dos grandes desafíos. Vamos a ver ahora de que se trata. Se avanzamos polo interior deste muro, imos ver o que apareceu tras os últimos temporais. Un auténtico dolmen, ca súa coiraza pétrea protexendo co muro co terra orixinal que levantaron os seus construtores xusto debaixo da coiraza e a cámara intacta tal cal no interior, únicamente con sedimentos de areas e de cunchas. A pedra superior cedeu un pouquiño e é un dos dólmenes en Galicia que se encontran tal e como os deixaron, polo menos nos últimos centos de anos. O mar agora non lo revelou. E se miramos dentro, que é o que podemos ver? Pois imos facelo. O que observamos é a cámara, simplemente, con area caída de posicións, pero aí está. Pero hai algo máis, é moi interesante.
Toda esta banda sur da illa está protexida do vento por unha gran penedía granítica e aquí a finais dos 80 e principios dos 90 que foi cando os arqueólogos dirixidos por José Manuel Rey realizaron varias campañas de excavación, localizaron un poboado da Idade do Bronce habitado de forma estacional ao redor destes megalitos. Do poboado toparon restos de todo tipo, cerámica, todo o que comían, é dicir, bóvidos, cápridos, porcos. E o que é máis fascinante, aquí, en Gidoiros, atopáronse algúns das primeiras pezas de bronce de toda a Península Ibérica. Estamos xa no extremo sur da illa. Aí detrás está a península do Grove, a antigua illa tamén, e estamos nun dos sitios nos que se dá tamén unha concentración moi grande de monumentos megalíticos. Aquí hai 3 monumentos megalíticos. Dous deles se coñecían e un novo apareceu tamén estes invernos cas mareas. É dicir, aquí os monumentos, en canto ven a marea, saca dólmenes. Eso é algo increíble. Este monumento megalítico é novo, non se coñecía, apareceu e está sepultado pola area, é dicir, pola marea, que a levanta, que nos permitiu amosar a parte superior dos esteos deste lugar. É dicir, isto era descoñecido hasta aí, non sei cando, hasta hai moi pouco tempo, hasta antes deste verán, apareceu cos temporais do último inverno. Aquí está, é dicir, se ve que é unha cámara dun pequeno monumento megalítico, pero como non está escavado, non sabemos máis. Pero interesante é que, aínda que non se sabía a existencia deste monumento, o carón del estuveron traballando os investigadores dirixidos por José Manuel Rey, revelando aquí unha extrañísima estrutura de Idade do Bronce sin paralelos en Galicia, que sigue aquí tamén soterrada. Pero que hai máis monumentos, vamos a seguir vendo. E imos chegar ao último dos monumentos megalíticos coñecidos ata ese momento da illa. Está tamén o carón da praia, desta última praia, xa mirando polo Grove. Está composto por estas 3 pedras, 3 esteos, que son o que son visibles deste antigo túmulo. A pregunta é, cantos máis hai aquí? Que é o que nos queda por saber de Gidoiro Areoso? E a outra pregunta é, sabendo en que estado se atopa todo isto, o comido que está polo mar, non deberemos facer algo para evitar que isto ocurrira e que se convertise nunha inmensa fonte de riqueza para a xente de aquí? Esa é a pregunta que todos nos deberíamos facer. O sol deítase xa sobre a ría da Arousa. Marchamos de aquí co corazón emocionado, o cerebro bulindo, e 1000 preguntas. Será este lugar un antigo Avalon, unha antiga illa dos mortos, sagrada para a xente que vivía aquí? A arqueoloxía aínda ten moito que dicir sobre este lugar, pero eu aseguro vos unha cousa. Eles tamén, igual que nos chans do Barbanza, aínda seguen aquí.